E ao final de mes, se tuveras o ingreso que temos nós, habías dar pena, habíamos de capar, habías de dedicar a roubar. É a mellor mostra da rabia e da impotencia dos gandeiros que hoxe viron como un enorme despregue policial lles impedía desenvolver a terceira xornada da chamada Semana en Branco como tiñan previsto. A intención dos sindicatos agrarios era chegarse cos seus tractores ata varios centros de distribución de Santiago e dos concellos limítrofes, pero nin sequera puideron saír cos vehículos de Amio. A súa resposta, emprender unha marcha a pé ata o polígono de Costabella, onde cortaron o tráfico á altura do Maxidía e provocaron kilométricos atascos. Foi unha xornada de moita tensión. Os peores momentos vivíronse cando un grupo de manifestantes derramou parte da carga dun camión de Leite Río. A posterior carga policial acabou cun gandeiro ferido ao recibir un golpe na cabeza que obrigou o seu traslado en ambulancia. Pero houbo golpes para outros moitos manifestantes, en resposta aos contedores queimados e o lanzamento de petardos. E aínda así, os produtores ameazan con radicalizar as súas protestas se a subdelegación do goberno en Galicia non é máis permisiva ante as súas movilizacións. Os sindicatos agrarios tamén lle piden comprensión aos cidadáns. É o clamor gandeiro o que temos, seguimos tendo aquí, seguimos tendo en Lugo e polo tanto tamén en outras partes de Europa sabedes tamén perfectamente que está sucedendo o mismo, que está habendo esa mesma posición de loita e sabemos que que as loitas son difíciles, que son unha semana é moi longa, pero que pues a pesar de que sempre o decimos, non, de que o que non queremos é perder o apoio e, polo tanto, seguir recabando non todo ese apoio que da cidadanía tamén sabe, tamén entende que nesto tamén lle vai a vida a propia sociedade galega e, polo tanto, pues que sempre tamén pedimos esas disculpas polo que poidan ser impedimentos, pero que sabemos tamén perfectamente que nos entenden nas nosas reivindicacións e nas nosas loitas. A Semana en Branco continúa mañá. Está previsto que os produtores se manifesten a pé dende o mercado de gando de Amio ata a sede da Xunta en San Caetano. Sen embargo, os sindicatos non informaron do horario da movilización. En todo caso, a policía local ten previsto un dispositivo especial durante a marcha no que informarán os condutores dos desvíos máis aconsellables.